Son María Castelao, son a nai de Hugo que ten a enfermidade de Dent e son a presidenta de Art for Dent. A enfermidade de Dent é unha mutación no cromosoma X que afecta gravemente os riles e que trae moitos outros problemas engadidos. Cando che din ten a enfermidade de Dent, non teñes nin idea que iso. Aí é onde ves que empeza un camiño que tes que ir de frente, afrontalo e loitar, que é o que nos queda. O diagnóstico é como poñerlle un nome e un apelido e dache un pouquiño unha non seguridade, porque isto non ten cura nin ten solución, pero polo menos algo polo que loitar. Hai agora mesmo un proxecto de investigación en marcha no Nefrochus, gracias a Art for Dent. A nós como pais, que a asociación, o primeiro obxectivo, poñer a enfermidade de Dent pois no calendario de enfermedades e intentar potenciar unha investigación que creo que é necesaria para o noso fillo, pero tamén para outra xente. Pois o meu marido é artista plástico, o neno sempre pintou na casa, os nenos. Entón, pois isto naceu como un proxecto artístico, por iso se chama Art for Dent. Eses cadros empezamos a sacalos á luz en exposicións con Arturo Álvarez. A raíz de empezar a salir na prensa, coñecimos ao resto das familias que formamos, somos 4 familias de Galicia e unha de Asturias, as que estamos en Art for Dent, e intentamos facer todo o que podemos. Agora xa ampliamos o tema artístico, pasou tamén a facer eventos deportivos, eventos musicais, bueno, todo o que poidamos ímolo facendo para conseguir fondos. Ese camiño diariamente, gracias ao apoio de moita xente, é máis doado. Hemos recibido multitude de axuda de xente coñecida e, sobre todo, de xente que non coñeces, que é increíble. A doenza, a situación de Hugo é moi coñecida no Concello e, finalmente, o que somos é unha poboación, un conxunto de veciños e veciñas volcados con Hugo. Se non fora por eles, realmente non poderíamos seguir. Ao final, isto é un proxecto moi pequeno, é unha enfermedade ultra rara, entón, se nós non facemos todo isto, nadie lle faría caso á enfermidade de Dent. María perdeu gran parte da súa vida, profesional, gran parte do seu día a día, moito estrés, moita ansiedade, non saber que podemos facer, como podemos afrontar isto. En que é un apoio? Pois no meu marido e nos meus fillos. Realmente son o principal apoio. Isto naceu con eles, naceu encerrados os 4 na casa e ao final, para nós, que Hugo se cure é o máis importante. Despois de pasalo moi mal e de, como creo que moita xente o pasaría, non querer levantarte da cama, un día dis ou peleamos por isto nós ou senón ninguén o vai facer. Entón non podemos esperar a ver o que pase. Non somos así, entón hai que intentalo. Pois xa estamos con María Castelao, a nai de Hugo. O seu fillo ten 12 anos e loita contra a síndrome de Dent, unha enfermidade moi rara da que tan só hai 10 casos en Galicia. Moi boas tardes, María. Hola, boas tardes. Bueno, María está nerviosa, pero esto non te preocupes, que estás en familia, vale, María? Gracias. Explícanos como lle afecta a Hugo, teu fillo, a síndrome de Dent no vosso día a día, no seu día a día? Bueno, no seu día a día ele ten moito tratamento, non é tratamento, son moitos medicamentos que ten que tomar pola mañán, a mediodía e a noite para manter o seu riñón o máximo posible en funcionamento e despois con revisións médicas e mirando un pouco a alimentación, ten que beber máis de 3 litros de auga ao día, cánsase máis que un neno normal, pois porque a insuficiencia renal que ten é bastante xa avanzada, ten máis da metade da función renal afectada, entón, bueno, pois todo eso ímolo levando. O retraso no diagnóstico foi o que fixo, o que precipitou que os seus riles estean tan afectados. É normal nas enfermidades raras que se tarde tantísimo en un diagnóstico. Isto é un problema grande, verdade? Sí, eu penso que sí. A ver, Hugo ten síntomas desde os 4 meses, pero claro, eu era unha nai primeriza que ao final non sabes moi ben se as cousas que lle pasaban eran normais ou non e vais dando un tempo. Ves que o neno pois non gaña peso, que vomita todos os días, que parecía que o leite lle sentaba mal, todo era mal, entón vas empezando a preguntarlle ao pediatra, vas vendo que, bueno, encontraste algunhas portas abertas, outras un pouco máis pechadas, dinche que son flemas, van pasando os meses, cambias de pediatra,
Ao final empezas a loitar ata que con 14 meses a Hugo fixoselle, bueno, antes fixoselle unha analítica na que saiu, bueno, xa que había un problemón nos riñóns, na función renal, derivaron xa a nefroloxía e de aí xa empezou un pouco a verse que había un problema nos riles, fixeronlle unha biopsia, un primer estudio xenético que dou un diagnóstico que non é o que temos hoxe en día, que era unha enfermidade que se chama esclerosis mesangial difusa, o sea, unha cousa horrible. E, bueno, aí empezou un pouco a nosa loita con todo, en xeral, porque Hugo, cando era pequeno, tivo moitísimos problemas na escola, non masticou hasta os 5 anos, é sólido, non controlaba esfínteres, bueno, moitos problemas, non medraba. Entón, ao final, con 3 anos, levámoslo ao Valdebrón a unha segunda opinión. Ali atopamos a unha doctora que é referente a que máis coñece esta enfermidade. Axudounos moito. Hugo, desde que ten hormona de crecemento, cambioulle a vida totalmente. Pode ter un día a día máis normal. A enfermidade non ten cura e diagnosticouse DENT con 6 anos e medio. É dicir, durante esos 6 anos eu non parei de petar nunha porta e noutra para conseguir un nome, que moitas veces, hai veces que nas enfermidades raras non hai un nome e un apelido para ese problema. Neste caso, pois, ao final atopouse gracias ao Nefrochus, que é o laboratorio aquí de xenética de enfermidades renais no IDIS. Xa vos digo, en decembro de 2019 dixeronos Hugo ten a enfermidade de DENT, é unha mutación no cromosoma X que lle afecta aos riñóns e eu son a portadora, o sea, as mulleres portámola, non a padecemos, eu estou san, entón afecta o meu fillo porque lle pasei o meu cromosoma X malo, por decirlo de alguma maneira. Estabas escoitando a María e decías que, claro, era nai primeriza. Nos aquí no que anda aí todos os días agora escoitamos pois historias de superación, historias de familias que tienen que loitar con enfermidades parecidas ou raras tamén como a enfermidade de DENT, e sempre hai como certo sentimento como de, vale, son nai primeriza, pero me estou preocupando, como que, non sei se me estou explicando, que ibades ao hospital e decías, ao meu neno lle pasa algo, ao meu neno lle pasa algo, ao meu neno lle pasa algo, como hai certo sentimento de culpa en plan de a ver si que son nai primeriza e son moi pesada. Sí, ao final tes un pouco esa sensación. Eu non iba todas as semanas ao pediatra, pero cada 15 días ou cada mes, sí. A min parecíame que un neno vomitara todos os días cunha dor a 1 ou 2 da mañán todos os días, non me parecía normal. Tampouco ten un irmán que se levan 20 meses, naceu o irmán e víase que chegaron casi a ser similares en estatura. Entón, eu non podía entender que me dixeran que o neno medraba. Eu dicía que non medra, leva un ano e medio ca mesma talla de pixama. É dicir, isto non pode ser así. Eu vía que algo raro, o que pasa que non queres admitir que pase nada, nin que pase nada encima ultra raro. O sea, nunca pensas que che vai tocar. Non che toca a lotería, pero tócanche estas cousas que esperas que non pasen. Sabíamos que había un problema de ril, pero eu decía, pero igual é calquer cousa que ten solución, que se pode arreglar ou eu que sei, e non é así. Entón, bueno, pois foron anos de moito, como decía no vídeo, moito asumir e de masticar, porque ao final... Aceptar, non? Sí, aceptar. E ao final decides, que facemos? O sea, aquí hai que facer algo, porque non vou esperar ao que veña. Intentarei o que poida e se consigo algo será maravilloso para mí e máis para o meu fillo e a miña familia, e se non, terei a conciencia tranquila de que intentei todo. Por suposto. Durante todos eses anos, sen diagnóstico, supoño que o peor é a incertidume, non? Sí. Sí, porque ademais a incertidume con cada cousa que lle pasaba. É dicir, Hugo collía unha gastroenterite e marchábamos casi un mes ingresados ao hospital. El ten que beber máis de 3 litros de auga ao día, entón deshidrátase con facilidade, ingresábamos e estábamos ali, os médicos tampouco sabían que explicar, non sabían explicarse. Eu notaba que había un descoñecemento, como é normal, da enfermidade. Entón eu pelexaba porque alguén me dera algunha explicación, que se mirara máis, que o miraran máis, que me dixeran máis cousas. Entón, bueno, ao final é complicado. Outro día estiveron aquí os papás de Mauro, sentíanse pouco apoiados, non, durante todo este proceso, sós polo sistema, non? Vos tivestes a mesma percepción? Sí, a verdade é que sí. É complicado. Eu valoro que as cousas cambiaron, están cambiando moito, hai moito máis interese en enfermidades raras e en que se
que se miren as cousas. Eu sempre fun, bueno, non quero ser pesada, pero sí, o sea, Hugo cando era pequeno tiña nefroloxía, endocrino, gastro, tiña problemas pois en todos os departamentos, e eu sempre decía, pero por favor, falades entre vós, é dicir, non é posible que un me diga que medra o outro non, acabo de cambiar dunha porta para outra. Entón, era un pouco, eu non sei, eu intentei facer todo o que puiden, ao final sirveu de moita axuda a segunda opinión, sirveu de moita axuda pois ir petando nas portas e ir conseguindo, ao final as nais, bueno, eu creo que calquer pai o faría. Son loitadores, claro. E, bueno, o tema de ter ao final un nome que foi Dent foi, bueno, pois unha luz, para mí foi unha liberación despois de 6 anos e medio. Claro. Conste que, bueno, a enfermidade xa estaba bastante avanzada, porque Hugo xa vos digo, xa con 6 anos xa tiña case a metade da función renal e con 3 anos estuvo a pique de trasplante e, bueno, xa me decían que podría non sair porque era moi pequeniño. Entón, bueno, pasamos moitas etapas e desde que está localizado que ten Dent, ainda que non ten cura e sigue empeorando, empeora a un ritmo moito máis lento, porque está moito máis controlado. Claro, e se lle pon nome e apelidos e polo menos sabedes o que hai que facer, non que cousas hai que seguir. Decíanos antes, María, que esta síndrome de Dent, que é unha síndrome que está considerada como ultra rara no mundo, aínda que ten unha especial incidencia en Galicia. Decías que ti és a portadora e que se enrola nos homes e que tes, Hugo ten outro irmán, Lucas, pero Lucas non desenrolou isto, non? Non, Lucas non, fíxoselle a proba xenética, evidentemente, cando veo o diagnóstico de Hugo, dixéronme, si tes outro fillo, a doutora non o sabía, entón fixéronselle as probas xenéticas a Lucas. E menudo medo tamén, aí, claro. Sí, porque ao final somos varios casos, varias familias na asociación, non todos os nenos están afectados de igual maneira, Hugo xa debutou con 4 meses, pero hai outros que están moito máis asintomáticos con 10 anos. Entón, bueno, pois ao final sempre te la dúbida de eu hasta que se lle faga a proba, pois non vou estar 100% tranquila. Hugo está nunha idade difícil, como é a adolescencia, pero ainda por riba con estas circunstancias. Como leva él? Pregunta, sabe, está preocupado? Non, el é un neno moi introvertido, vale, eu penso que xa todo o que leva en riba de médicos e demais, como hai moitos nenos como a él, non? E en casos peores, pero él leva o bastante mal. É dicir, non lle gusta falar da súa enfermidade, non lle gusta, renega un pouco do que ten, non lle gusta ir ao médico, pois ao final agora estamos pasando tamén, empezando unha etapa aos 12 anos, empezando o instituto, e bueno, ao final os nenos queren ser... E non lle gusta falar do tema, tampouco lle interesa que lle expliques, el ven ás consultas conmigo, el escoita todo. É dicir, el cando o diagnóstico mo deron, el estaba comigo na consulta. Entón, el despois, pois, preguntábame cousas con 6 anos e medio que por que eu tuven a ele e non a Lucas antes, e porque se eu sabía eso, o que o tuven, o sea, cousas que... E como se lle responde a un fillo a iso? Pois... Eu contestáballe como me saía, pois igual que un é moreno e outro é rubio e os pais non deciden se o fillo é moreno ou rubio, eu explicáballo así a miña maneira, pero tuven que recurrir a axuda psicolóxica, porque ao final eu, bueno, considérome relativamente forte, pero hai cousas que xa non sabes moi ben como... Normal. Como responder. Polo propio proceso de aceptación tamén, pero bueno, son 12 anos, entendemos que é unha idade complicada para todos os cativos e todas as cativas. Claro, seguro que a moitos de vos soa Art for Dent, como esta camiseta que trouxo María, e sobre todo esta que temos aquí, que eu penso que esa camiseta se deu a volta ao mundo. Viron pois moitas imaxes de Hugo e dos seus pais, que son, ao fin e ao cabo, artistas, pintando, e fálanos desta asociación que creastes. Pois a ver, eu, como vos digo, o diagnóstico chegou en decembro de 2019 e, como todo o mundo sabe, en marzo de 2020 chegou o COVID e pecharonnos a todos na casa. Entón, nós, unha das primeiras cousas que empezamos a facer en xaneiro foi coller tapóns, estas campañas que hai solidarias de tapóns, que, por certo, media Galicia mandaba tapóns a nosa causa ali a esclavitude e conseguimos recaudar máis de 100 toneladas de tapóns. Carai. Este ano, a principios de ano, deixámolo porque é imposible, inviable, fai falta moitísimas mans voluntarias, é un traballo, bueno, é moi complicado, entón tivemos que parar. Bueno, confinaos, eu dedico-me a temas de diseño gráfico, o meu marido pinta e pintou sempre na casa, xa desde cando eles eran pequenos, sempre desde pequeniños, tuveron un pincel na man,
Entón, pois, ocorreuselle non, empezou a pintar con el estos cadros que son de Francis Bacon, versións de Francis Bacon ali, nunha caseta que temos na casa. Pero, bueno, nós dábamos de voltas a seguir conseguindo cartos, fondos para intentar poñer en marcha unha investigación, conseguir algo. E para visibilizar tamén, para que a xente saiba o que é e a necesidade que hai de investir para que se investigue. E que nese momento eu solo éramos nós, é dicir, eu non coñecía a ninguén máis que a enfermidade de Dent. Entón, pois, a raíz desto e de decir, veña, pois vamos a facer unhas... E, pois, por que non facemos este proxecto e conseguimos facer unhas camisetas? Eu elaborei un proxecto, mandeille o proxecto a Rei Centolo, expliqueille a nosa causa. Desde o minuto 1 nos apoiaron, fixeronme unha chea de camisetas que eu mandei a xente coñecida da tele, do cine, e conseguimos vender moitísimas camisetas que se siguen vendendo a día de hoxe na web de Rei Centolo. Como podemos axudar, María? Esas camisetas véndense na web de Rei Centolo e son solidarias. Todo o beneficio desa camiseta vai destinado ao hospital. Rei Centolo, cada ano, a final de ano, con todas as ventas do ano, destina esos cartos para o Nefrochus, para o proxecto de investigación. Temos, bueno, máis cousas para poder axudar. Na nosa web, en arfordent.es, podedes, bueno, pois podense facer donacións, podese participar. Agora mesmo temos uns sorteos nunha campaña de migrano de arena gracias a Gladiator que fixemos recentemente. Bueno, estou xa mezclando aquí moitos temas. E, bueno, todo o que facemos é para que se poida levar a cabo ese proxecto e ojalá consigan algo. E seguro que sí. Todo o que facedes é loitar, evidentemente, por Hugo e por as outras persoas, por os outros cativos que padecen a síndrome de Dent. María, hai unha persoa que quere falar con nós, que quere saudarte. É unha persoa que te quere moito a ti e moito a Hugo. Vale? Vale. Saudámola. Non o sei, sí, claro, saludámola, non sei quen pode ser. Moi boa tarde, quen anda aí? Hola, buenas tardes. Creo que estamos falando cun señor que se chama Constante Castelao, soache de algo? Coñécelo. Hola, papá. Moi boa tarde, Constante. Esta era unha chamada sorpresa para María, evidentemente, o papai de María. Estou moi nervioso, entonces, pois, bueno, estou nos coitando. Estou nervioso. Normal. Normal. Bueno, moito sufrimento. Por todo o que fai. Claro, e estades nerviosos e emocionados, porque sobre todo porque María, ao fin e ao cabo, ao falar de todo ese momento prediagnóstico, despois do diagnóstico, pois son momentos duros que vivistes en familia, vivístelos con ela, pero canto loitou a tua filla, e esta familia? Moito levou a cabo é o que lle queda ainda, pero bueno, loitou no ela e máis os que están con ela, e nós tamén o vivimos de cerca. O golpe máis forte foi cando nos enteramos de todo ao principio, pero bueno, agora levámoslo, porque o rapaz, pues bueno, vai tirar. Claro, porque foi o primeiro neto, non? Sí, foi. Entón tivo que ser moi dura esa noticia. Moi dura. Moi dura porque, bueno, estábamos todos ilusionados, estuvemos igual con él, estuvemos y todo a tempo e todo, pero cando nos enteramos de pequeña, pois foi duro, a pesar de que non nos expresábamos moitas veces, porque cada un calaba a súa maneira e tal, pero bueno, pero levábamoslo dentro. María, que lle dicimos a Constante, o teu pai? Non contabas con este, No, que sei que lle costa tanto como a min ou máis, que xa sabe que eu quero moito, que gracias, papá. É que nada, aquí seguimos. Bueno, un bico fuerte. Constante, un biquiño moi forte. Bueno, gracias por darnos esta oportunidade. Bueno, é un bico e un abrazo moi grande para ela e para Renes e para Fernando e para tú. Moitísimas grazas e a seguir loitando. Sí, así será. Un bico moi forte. Gracias a vos, moi amables. Hasta logo. María... Non me esperaba para nada. Por que dis que a él tamén lle costa falar disto? É que é algo que costa moito, na familia costa moito, e ademais nunca se asumeu de todo, vale? E ademais, é unha enfermidade que non se ve. É dicir, Hugo ten un problema grave, pero ten un problema por dentro. Entón,
moitas veces a familia ou tal diche o neno está ben. É o que intentamos facer todos, é como un método de... Pero claro, os que vamos ao médico, eu sei que ele non está ben. É dicir, ti vas e dinche a función renal está así, vai a peor. É dicir, el ten un problema grave dentro. O sea, o ril vai por dentro, el non lle doi, gracias a Dios, de momento non lle doi. Pero costa-nos a todos asumir isto. Entón, ti ves que o neno corre, e o neno, de momento, está... Eu, se non vos digo que Hugo ten unha enfermidade, cando era pequeniño sí que se lle notaba máis. Pero agora mesmo, a Hugo non se lle nota que teña nada. Si, entendo que dis, que de algún xeito, pois, fai que... Máis difícil a comprensión polo entorno. Entón, é un método de defensa, o decir que o neno está ben. E despois que, bueno, pois meus pais saben todo o que loitamos, é un tema artístico, é un tema noso, e saben todas as horas que nos leva familiarmente e todo o esforzo de cousas familiares que deixamos de facer polo proxecto, por estar con Art for the End, por cousas que facemos, que a familia está aí en todas as que pode e máis, e os amigos tamén, e se non fora gracias a toda a xente que nos axuda, non poderíamos facelo nós solos. Pero, bueno, hai moitas horas de vida detrás desto, e que, bueno, ojalá vai algan a pena. Ogalla que sí, e estamos convencidos de que sí, que o vosso traballo claro que paga a pena. E nos decía María que estaba nerviosa porque non lle gusta moito falar destas cousas en televisión. O seu pai nos confesaba que tampouco lle gusta falar diso. Por iso hai que dar as grazas aínda máis pola túa valentía por vir aquí, porque é necesario para visibilizar a síndrome de Dent e, sobre todo, para loitar para que se siga investigando. Moitas grazas, María. Gracias a vos. María. Gracias. Xa pasou, Lembren que podemos axudar con estas fermosísimas camisetas. Podemos axudar moitísimo.